Bueno, que? Empezamos? Non che dixeron nada? Nada de que? Que Martín hoxe non pode vir, home. Que gravamos mañán. Non me dixeron nada. E non pode vir outro cámara, ou... Foi o que me dixeron. E a min por que non me dixeron nada? Home, se sabes que as cousas importantes, dimas a min. Ah, claro. E a ti dinchas importantes e a min non me sabías avisar? Pois a verdade que non me acordou tampouco. Ah, non che acordou, claro. Non, aquí como son a última mona. E logo que? Marchamos? Sí, marchamos. Bueno, vou acabar de ler isto e xa marcho tamén, Ui, que literatura, Dios mío. O catálogo dos xoguetes. Estou mirando a ver que vou pedir os Reyes, non? Pero non che va vergonza a tua edad. Pídelle sentido, sí, que boa falta che fai. Ai, que? Marchámoslo? Sí, bueno, se queres, tampouco non... Home, no, vou quedar aquí hasta mañá, se che parece. Se eu vou acabar isto, xa me vou. Pero bueno, se que estou aquí, acabo. Logo marcho? Sí. Bueno, se queres, dito, non te obrigo, Bueno, pois vémonos mañá, a que hora se grava? Va, máis ou menos a mesma de hoxe. Mais ou menos, claro, cos máis ou menos. Pois veña, ata mañá. Veña, chao. Ola e benvidos a Como Cho Conto. Bueno, feliz Navidad a todos estos que lle tocou a lotería e os que non, pois tamén feliz Navidad, que remedio, non? Xa estamos no Ecuador das Navidades, fai un mes dicíamos que exagerados alá en Vigo encendendo as luces e pa semana se acaban as festas. Pero bueno, hoxe teremos unhas noticias moi buenas, outras que non son tanto, pero importante, que comezamos, Como Cho Conto. Hoxe temos que comezar por un tema serio. O teu sí que é serio, amigo, pero moi serio. Que? Estades grabando? Ao final está Martín. Hola, buenas. Acaba de chegar ahora mismo. Ah, que casualidade, non pensabas avisarme? É que como xa marchase, dixen eu, seguro que xa fixo plans. Claro, iba a facer plans, pero que plans? Si hoxe tiñamos que gravar, que plans iba a facer? Sorte que me caíron as chaves antes de marchar, E tuve que vir de volta porque non podía entrar na casa. Vaya, que suerte. Ai, por onde vades? A ver... Pois estabades contando que temos que falar dun tema serio. Tema serio? Ti, con esa cara de chiste? Déxame a min, anda, déxame a min, porque sei por ti. Hoxe imos falar dun tema moi serio que preocupa moito os galegos. Galicia está separando. Oficialmente xa hai máis defuncións que nacementos. Así que, rapaces, hai que poñerse o chollo, que senón vai nos ahorrar o chiringuito. Non vos preocupedes, porque hai unhas empresas que están facendo que isto cambie. Pero que empresas? As tendas de xoguetes. As tendas de xoguetes? Ves ahora quen lee e quen non lee? Mira o que hai aquí. Esta rapaza tirando dun carrito de supermercado con accesorio para levar o seu neno bebé. Ai, sí. E o pai non pode ir a facer a compra tamén? Bueno, mira. Míase. Mira estes dous, mira esta familia. Que bonito. Non me dixas que non é precioso, É que isto é, sí, vamos... Sí, maravilloso, preciosísimo. Mira estes. Gemelos, gemelos. Como si, fomentar sí que fomentan a natalidade de 2 en 2. Hombre, isto... mira isto. Mira isto... mira canto cochazo hai aí, Mira, a rapaziña porque vai de copiloto, non pode conducir? Aquí quen conduce? Quen conduce? Vos que vades de fitipaldis pola vida, se hai de accidentes. Mira os porcentajes que están aí pa velos. Flipaos mira, de la aquí vida. estas empresas están facendo para que isto cambie, que se nos está yendo de las manos, ¿vistes? Mira, cala e cambia de tema porque me estás envenenando un pouco, Bueno, vale, veña, imos cambiar de tema, lo. Imos falar do precio do peixe. Ala, veña, outro máis, eso tamén me pon negra, A ti todo te pon negra. Pois sí que me pon negra. Bueno, o tema é que mandamos a nosa reporteira esta plaza de Abastos, pois para ver como estaba o peixe. Pois carísimo como vai a estar o peixe. Nestas fechas, por las nubes. Pois sí, estamos aquí na Praza de Abastos para ver como é o precio do peixe no día de hoxe. Disculpe, señora, como están as fanequiñas? A 15 euros, tache. Pois como vemos está bastante caro. Bueno, muller, pero podemos chegar a un acordo. Como dice un acordo? A ver, ti disme 15, eu dixo che 12,50 e xa estaría.
Entonces 15 non é o precio real do peixe no día de hoxe. A ver, muller, os precios do peixe suben e baixan. Sí, pero o de hoxe cal sería? Oes ti, estásme a gravar? Sí, señora, que estamos a facer unha reportaxe. Pero ti sabes que para gravarme necesitas unha autorización, non? Non, mire, é que estamos nun lugar público, non é necesario. Ai, o que me di... Esto é denunciable, muller, denunciable. A ver, señora, pero non creo que sea para tanto. Mire, vamos facer unha cousa. Levas estes 2 quiliños de fanecas e xa está. No, pero que eu non quero... Tío, que non queres é unha denuncia. Xa o sei, pero levas estes 2 quiliños de fanecas, eu calo a boquiña e listo. Bueno, e canto lle debo, entonces? Vamos a mirar. Son 16 máis 16, 6 e 6 son 32 euros. Como 32? Pero vostede non me dixo 15 euros. A ver, os precios suben e baixan. Ahora está a 32. Bueno, vale, pois tráialo. Bueno, estas fanequiñas para aquí. E mira, teño aquí estas necoriñas que só me quedan estas. 5 euriños máis e arreglamos, vale? A ver, señora, pero é que eu non quero. Tío, que non queres é unha denuncia, xa o sei. Pero nada, levas as necoriñas e listo. Ai, va, 5 euriños máis, vale? Bueno, pois moitas gracias, señora. Nada, muller, un placer, hasta outra. Maruxa, teño xa peixe a 12 euros. Ves como andaba caro o precio? Xa cho dixen. Bueno, tamén as peixeiras son un pouco aproveitadas, Que pouco aproveitadas. Encima co pouco peixe que hai, que canto máis frío non hai menos peixe. Que ten que ver o frío co peixe? Home, a ver, si fai frío, os peixes non procrean, entonces hai menos peixe, non xenden a chispa con tanta humedade e tanto frío. Estás apajando a ría tamén, non? A ría, sí, é o mismo que pasa que na natalidade en Galicia, con tanto frío e tanta humedade estos meses, pois a chispa non salta. Vai haber que facer as fogueiras. Bueno, veña, vamos a cambiar de noticia. Sí, organizan unha exhibición de cans policía nun instituto e o tema foiselle das mans porque o can atopou en 3 mochilas droga no Colacao. Vou dar un consello a toda esa xente que comprou esas máquinas que detectores de metales para ver se topaba algún tesouro. E ao final o único que fai esa máquina é estar no trastero oxidándose, pois que compren un can policía. Porque, bueno, algo máis rentable lle vai ser. Ui, ou se meten nun problema, porque visto. Bueno. Ben, pois, Abel Caballero e Carmela Silva escapan por pleno Vigo da policía por ir nas súas bicicletas sin casco reglamentario. Pois sí, iban probando o novo carril bici que montaron por ali por Vigo. Sí, e para despistar os que fixeron, Abel Caballero doulle a máquina de nieve, encheu os policías de neve, escaparon como equipo A, que nos pescaban ni de coña. Un home da Illa de Arousa convirte unha bella lavadora nunha debulladora de millo. Iso sí que é reciclar, sí, señor. Sí, o que pasa é que como a señora se equivoque de lavadora, queda a roupa triturada, Bueno, é a excusa perfecta para ir ás rebaixas de enero. Ultiman un submarino chino, os enxeñeiros chinos, que vai alcanzar os 10.000 metros de profundidade para chegar á fosa máis fonda do océano. E sabes que é ali? No, ti sí? Non, para iso paga o submarino, non? Ai, Dios mío. E ti sabes a onde foi hoxe o noso experto en política? Pois non. Pois eu tampouco. A ver, sorpréndenos hoxe, Ademar. Hoxe atopámonos no Concello de Vilanova e queremos saber canto coñecen os seus habitantes acerca do seu concello. E para iso, imos a parar á xente e preguntarlles a pé de rúa. Por favor, señorita, un anaquiño, un momento. Verá, sen mirar, ten que adiviñar cantas bandeiras ondean no balcón do seu concello. A, 3, B, ningunha ou 314, 5. B, ningunha. B, ningunha. Isto é incorrecto. Ibas levar un maravilloso premio, pero non poderá ser hoxe. Ale, continúe. Vale, nada, gracias de todas formas. E perdoai se vos molestei en algo. No, moi ben, moi ben. Xa, non hai máis? É que estamos a final de mes. Ai, como van a costa de enero, Dios mío. Bueno, pois nada, pois vamos a Deportes lá. Pois habrá que ir.
Pois sí, hoxe Luís foi hasta Cambados. Luís, esperta que che toca, home. Hola. Pois sí, hoxe quixen vir hasta aquí, hasta Cambados. Aquí é onde entrena o Xuben. E tamén quería vos mostrar o máis importante deste club. Que é o máis importante nas vosas casas? A vosa nai, verdad? Pois eu vou vos ensinar a nai do club. Begoña. Hola, Begoña. Hola, que tal? Dinos, danche moito traballo estes nenos? No, para mí es una maravilla, algunos más atravesados que otros, pero con casi 200 niños creo que es un placer y una alegría tenerlos. Qué emoción. Sí. Bueno, Para mí los niños es lo más grande que hay, incluidos los grandes también, que para mí son mis niños. claro. Pois nada, esta é a nai do club. É o máis importante. Ai, que importantes son as nais, non? Ai, Dios mío, sobre todo nestas fechas, que nos pagan mellor comida, que máis nos gusta. Sempre se estamos malos nos traigo que sea a cama. Estou quedando sin maquillaje por todos lados. Mami, te quiero. E Begoña, ti tamén te quero, que guapa eres. Gracias, Luis. Mira, oiche, eu tamén quero a miña nai, mas non me poñese como a tía. Ai, porque ti la queres como a min, como eu quero a miña. Ti que sabes como quero a miña nai? Pois non sei, porque como eres así de tordo, seguro que non a queres ben. Sí que a quero a miña nai, vale. Un abrazo a tua nai. Sí que a quero moito, vale? Fillo, desagradecido. Bueno, Luis, moitas gracias por la entrevista esta. E Begoña, gracias, Non te vayas, papá. Bueno, mentres acaba de secarse aquí as lágrimas a señorita esta, vamos a ver que nos di Manolo do Adro. Boas, pois aquí estamos outra vez. Hoxe vamos a falar da leña. Claro, chega o inverno hai que ter leña. Seguro que vos non vos acordaste. Carallo, pero ahora chega o frío, tanto frío non hai para calefacción, non. Tranquilo que cortando ides entrar en calor de carallo. Ben, como vedes, eu xa teño aquí cortada. Primeiro hai que poñer os troncos grandes debaixo, os medianos no medio e os pequenos arriba, non pillades a poñer como na cidade abaixo, senón que hai todo carallo. Bueno, eso sí, moi importante. Se ides coller leña, fijadevos de que sexa a vosa leira, non ides a coller nun veciño porque senón hai que apurar. Bueno, eu neste caso collín onde un veciño, pero tranquilos, non hai peligro, que non venga hasta o sábado. Carallo, vamos collela. Entón, mira, a leña colles unha carreta e vaise poñendo toda así para levar para a calefacción. Ides collendo así con calma e ides poñéndola así. E tal... Carallo, pero hasta non dixo que non chegaba hasta o sábado. Bueno, chao, esta semana. Menudo consello que nos deches, Manolo, Vistes? E pensábamos que era bo rapaz e mira pa o que nos fai. Vistes? Non vi, non ves que teño os ollos chos de lágrimas aínda, hombre. Bueno, pois xa o verás. Pois xa verei. E agora que toca? Ahora tocarlos a consultora do amor. A ti toca che limpiar todo isto, que mira que escándalo hai que montado. No, mentre vamos vendo, valo recollendo ti, que eu non vexo, non vexo. As túas mágoas. Porque non teño os ollos chos de lágrimas no meu corazón. Bueno, mentres limpia isto, nos imos ver a consultora do amor. Ai, amor, por que bonito é tamén todo. Ai, que triste. Exagerada, Dios mío. Ai. Ai, como doi a Reubiña. Hola, rapaz. Boas. Boas tardes, os que estades detrás da pantalla. Estamos outra vez aquí no consultorio do amor de Margarita del Campo Florido, que son eu. Este daqui, este rapaz ten un xuvexiño que vedes, chámase Hermosindo e ten un problema. A ver, cal é o teu problema, Hermosindo? Quero que me digas que regalarlle a miña moza, porque levamos 5 anos e non acerto nunca. Ai, pero son moi fácil, me regalalle uns bombóns, uns dulces ou así. Foi o primeiro que lle regalei. É diabética. Ui, vaya por Dios, miña pobre. Pois regalalle unhas flores. Tamén o probei, pero é alérxico ao polen. Pois regalalle un peluche, así un muñequiño destes. Alérxica aos ácaros. Mira, vamos a deixarnos de comprar cousas materiales. Din que as experiencias na vida sempre dan os mellores recordos. Hai un sitio que van ali os namorados que se chama París ou algo así, que ten unha torre infiel, que non sei por que os namorados é unha torre infiel, pero ti leva ali que lle gusta todo Dios. É que teñe pánico aos avións. Home, pois leva en tren. Marease.
E no coche tampouco podemos ir, porque di que soñou que morría nun coche. Ai, pois sí que o temos difícil, ermos indo. Dimo a min. Xa está. Uns zapatos. A todo mundo lle gusta que lle regalen uns zapatiños novos. Non. Di que os zapatos de muller son un produto máis da sociedade machista. Ai, por Dios. E que anda, descalza a rapaza? Non, con botas de goma. Pois cómpralle outras novas. E que di que xa non as fan como antes, que esas deixoullas en herencia a súa bisaboa. Ai, mi madriña, é verdad que non fan as cousas como antes, eso doche toda razón. Pois, de verdad, como unha rapaza tan complicada. E levala ao cine? Imposible. Di que o cine é todo mentira. Di que os americanos sórbenos o cerebro e ademais fomenta o capitalismo. Ai, por Dios, cómpralle un can. Alérxico aos animais de pelo. Pois un porco que ten o pelo corto. Maltrato animal. Ai, por Dios, eu quisei, meu rei, fai un cocido. É vegana e o cocido sen chourizos nin panceta non sabe a nada. Que en eso ten toda a razón do mundo, meu fillo. Pois, mira, sabes que che dixo Hermosindo? E a ti non che ven mellor cambiar de moza, porque co complicadiña que é esta... Pois non o había pensado, verdade? Home, pois vai te pensando, porque a ti esa rapaza non che compensa, xa che dixo eu. A verdade é que tes razón. Sí, ti Moitas faime gracias, caso. Margarita. Faime casiño, que sempre teño razón, ademais. Xa sabedes, antes de empezar unha relación nova, preguntade posibles traumas, alerxias desas e cousas, modernidades desas que che impiden a vida normal. E consultado un profesional, o sea, comigo. Con Dios e pola sombra. Ás veces, a solución está no cambio. Bueno, eso para a política, Eso é para todo. E para os presentadores de programas sin alma tamén. E para as presentadoras tamén. No, para as presentadoras no, porque estamos en peligro de extinción. Peligro de extinción, tiñen que estar en peligro de extinción. Bueno, onde vamos agora? Pois agora vamos a onte hoxe. E sabes de que van falar? Non, de que van falar? Van falar do amor. Amor outra vez, estou sin vivir, Ai. Me conta. Mamá, teño que dicirche algo. Que che doi? Nada. Entón, é que te botache mozo. Como sabes? Veña, veña, senta e cóntame. Imos celebrarlo. A tomar un chupito de caña. Mami, teño que dicirche algo. Que che pasa, nena? Que che dou agora? Nada. Nada? Ou eso é depresión? Alexa, síntomas da depresión. Depresión. Tiene 4 acepciones. 1. Como nombre femenino significa acción y efecto de deprimir o deprimirse. 2. Como nombre femenino Calla, significa... Alesia, calla. Ma, tópome ben. Ben? Como ben? Moi ben, estou namorada. Ai, Dios mío, outra vez adelgazar, os comas etílicos, os celos, a ansiedade, e despois cando deixes o baixón, os baixo de peso por os empachos, os dobletes en terapia, os episodios maníacos, os depresivos. Todos os meses me dis o mesmo. Marcos, a nena ten moza outra vez. Sí, mamá, no verán vámonos casar e iremos aforrando pouquiño a pouquiño para comprar unha casiña. Ah, moi ben. Eu che digo, a boda pagada como sempre, a partes iguais, por nós e por os pais del. Que ya verá que debe facer unha papatoria para coñecerse. Sí, Elsa quere vir á casa. Sí, pero ata a boda nada, Mamá, que só me colle da man. Sí, da man. E os arrimeos que te pegan no baile? Ou pensas que tua nai é parva? Ti, rapaza, disfruta, pero con decencia. Ou polo menos que lo aparentes. Pois iso, ma, que esta vez é distinto. Poliamor? Sí, poliamor. Poliamor? Alexa, que é poliamor? Perdona, eso no lo sé. Pois iso, ma, que temos un piso e estamos os 4 e levámonos todos moi ben. Eu sinto que isto pode funcionar. Unha comuna? Marcos, que tua filla volveuse comunista! De
Entendelo, tanta liberdade non sei se é boa, A liberdade é boa, pero non para todo o mundo. Xa, a eso me refiero. Pero é que aparte ti sabes que esto do poliamor este xa estaba inventado. Como que estaba inventado? Os Claro, cornos, está chamanlle cornos, eso. Na, perdona. Eso genéticamente levámoslo na sangre. A ver, os animales, porque somos algúns máis que outros, somos seres polígamos. O polígano está aí abaixo. Polígamos que temos que ter varias parexas. O contrario é monógamo cando estás con unha. Ti sabes os agapornis estes, os paxariños que van xuntos. No. Supónse que están xuntos toda a vida, eses e outras agapornis, e outras clases de paxaros. Pero é todo un postureo, porque eles por detrás van eles, elíase con unha dúcia de agapornías, e elas con unha dúcia de agapornios. Pero é consentido todo eso. Claro que con sentido, simplemente de cara a la galería non se pode decir, pero todo o mundo en fai e todo o mundo sabe. Somos iguales, e nós que vimos dos primates, peor. Entonces nós que somos agapornios tamén. No, agapornio facía falta un pouco de agapornio aquí para que subira a natalidade. Non somos chimpancés. Bueno, mira, nós somos como somos, que estamos ben, que eu non me queixo, e ti tampouco, non? Pois xa está. Bueno, o dito, acabouse, non? Ai, acabouse, pero vais acabar o ano tamén. Tamén. Así que teñades todos unha boa entrada de ano. Que po ano que ven é 2020. 2020, mi má, chaval. Uf. 2020. Como cho conto? Como cho conto? Feliz ano. Eso, feliz ano. 2020, mi madre que era tempo xa pa vivir, Bueno, angustias, mira, para, Hai que disfrutar do momento, do presente. De que momento? A mí o presente este dame moita sensibilidade. 2020, Dios mío. Hai que disfrutar máis da vida, home, sin cosas pequeniñas, sabes? Eu disfruto mellor sola, marcha, déxame sola que a miña agonía, a miña pena. Bueno, pois xa marcha, home, xa marcha, tranquila. Vémonos para a semana, non? No, marcha de todo, non veñas máis. Non quero que volvas, nunca máis. O chapapote no mar, non quero que veñas nunca máis, porque... Non ves que me estou volvendo seca, non podes ninguén por min, non ves nunca máis, e deixame a mí sola. Estás quedando seca mellor porque non querías adelgazar. Pois mira, xa está, xa adelgazas. Non. Pois ahora marcho eu. Parvo. Me cago en diola, que te enganchado. Quedamos dos enganchados. Mierda. Estamos todos engargallados.